Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta última xornada do mes de xullo, día 31, venres, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe imos a falar de as actividades culturais e deportivas, último día para anotarse. Tamén mañán, romería do Agro de Rodís. Falaremos de un obradoiro de formación tecnolóxica. Recordamos que onte hubo pleno que poderán seguir íntegramente o remate deste informativo e tamén na nosa canle de YouTube. E falaremos desa charla divulgativa sobre o eclipse a cargo de alumnos do Colexio Cruce que será este próximo luns. Haberá un festival de música electrónica Cerceda Sound en Cerceda, será no vindeiro mes de agosto, e de que o Concello planifica a renovación do firme da Avenida da Coruña. Falaremos das axudas á natalidade e do tempo, onde recuperaremos pouco a pouco para fin de semana o tempo anticiclónico, onde o sol e as temperaturas volverán a subir. Hoxe é o último día para poder solicitar ou anotarse as actividades culturais e deportivas que organiza o Concello de Cerceda e poderán facelo a día de hoxe a través da sede electrónica. Poden inscribirse a través da sede electrónica e atoparán as actividades ofertadas e tamén os horarios, os lugares e os prezos. Hoxe remata o plazo. E mañán, sábado, se celebra a romería do Agro de Rodís, as festas que van quedando neste mes, pois esta é a que queda para este mes, logo xa comenzaremos as do mes de agosto, especialmente en setembro, onde hai queixas en Meirama. Mañán sábado, día 1 de agosto, terá lugar a edición número 6 da romería do Agro de Rodís. A festa vai a comenzar mañán ás 12:30 coa sesión vermú amenizada polo DJ Carreira. Ás 2:30 haberá un gran xantar popular de asociados e amigos do Rodís, cun menú a base de empanada, polva, feira, churrasco, sobremesa e café a cargo da pulpeira Luis Guerra. En este caso, logo, a partir das 5, terá lugar a entrega de premios Compromiso coas Raíces, ás 6 da tarde sorteo espectáculo e a partir das 7, actuación musical de Monse Machado. Ás 10 da noite, de mañán, terá lugar a sesión fin de festa co DJ Roquiño. Todo preparado xa na Plaza do Adro, na iglesia de Rodís, onde haberá carpa, música en vivo, sorteos e sorpresas. Todo organizado polo Rodís Fútbol Club e a Asociación Carballo Jordo. Están a tempo aqueles que queiran anotarse a un obradoiro de formación tecnolóxica para rapazada de 10 a 16 anos. Serán os días 12, 13 e 14 de agosto no Aula de Informática de Cerceda polas mañáns dende as 10 ata as 12:30 no Centro Cívico de Cerceda. Un obradoiro de formación tecnolóxica para a rapazada de 10 a 16 anos. De xeito ameno van a aprender diseño e impresión 3D, electrónica, robótica e programación. Son eses 3 días, lembren, de 10 da mañán a 12:30 no Centro Cívico. Para inscribirse poden facelo no WhatsApp ou por teléfono no 644 529 990 ou no correo electrónico cemit.cerceda@xunta.gal. Onte tivo lugar un pleno ordinario que poderán seguir íntegramente o remate deste informativo. Si queren tamén poden consultalo e velo na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Aí atoparán ese pleno que tivo lugar ordinario na xornada de onte. E continuando co informativo, pois imos a falarlles da charla divulgativa sobre o eclipse que terá lugar o 12 de agosto. É unha charla divulgativa que van a impartir alumnos do Colexio O Cruce de Cerceda que forman parte do Clube de Ciencia do Centro Escolar e que eles mesmos se encargaron de organizar, acompañados e dirixidos pola directora, pois se encargaron de organizar esta charla este luns que ven, día 3 de agosto, pero ademais tamén ilustrala e adornala. Será no Auditorio Municipal de Cerceda a partir das 8 da tarde con entrada gratuita. Nós imos a escoitar a conversa que mantiñamos con eles mismos que nos comentaban precisamente en que consistía e como iba a ser esa charla. En que consiste? Que estades facendo? Pois mira, estamos facendo varios proxectos para este eclipse deste ano que se vai ver desde aquí, desde Cerceda.
vamos a celebrar unha charla o día 3 de agosto no auditorio, e bueno, tamén vai haber o día de observación, que tamén vamos a estar nós ali explicando cousas. Todo isto, Inés, por motivo do eclipse, non? Sí, porque desde aquí, desde Cerceda, temos a gran suerte de que se pode ver super ben. Este acontecemento só se pode ver unha vez na vida. E algo que se vos ocurriu a vos, cando empezaches con isto? Pois empezámoslo xa antes de acabar o curso, empezamos a facer cousas, fixemos maquetas para feiras científicas, e bueno, ahora no verán estamos centrándonos máis na charla, para poder explicarlle a xente ben o eclipse. Cando falas de maquetas científicas, que fixeches en concreto? Pois fixemos unha representación que non está á escala de todo, e de o que é un eclipse que a lúa se pon entre o sol e a terra, tapando, bueno, o que é a luz solar, e bueno, esas cousas. Para que se poda entender ben. Claro, para que se poda entender, sí, sepa en que consiste un eclipse. Vale, quenes formades este grupo? Pois este grupo formámoslos do Club de Ciencia, somos desde quinto de primaria hasta cuarto da ESO. E dende cando hai un club de ciencia? Pois desde hai moitísimos anos. E xa pertenecedes nel fai tempo, Sí, non? desde primaria. E que facedes nel? Para que se anime máis xente tamén a participar. Pois imos a feiras científicas cos proxectos que imos facendo, e bueno, facemos proxectos que nos manda a Xunta de investigación, e bueno, algunhas cousas que facemos tamén no colegio, ou con varios colegios, como por exemplo, lanzamos unha cápsula á estratosfera todos os anos e tal. Pois bueno, diseñei esta caixa que é para ver o eclipse de forma segura. E se alguén quere conseguir algo deste para poder velo, co bonito que é, o útil que pode ser, aquí, Inés, tes aí na man algo que queremos que nos explique. Pois por Cerceda estamos colocando estos soles escondidos por aí que nas nosas redes sociales estamos dando pistas para que a xente as poida atopar, o sea, se queredes seguirnos no Instagram do cole, e así podedes atopar estes soles que teñen un vale para conseguir unha caixa escura para observación do eclipse. E o día 3, pois xa vos cambiamos o sol pola caixa. Ides a explicar en que consiste, como é todo. Si, imos explicar en que consiste o eclipse e como podemos observalo de forma segura para non facernos daño nos ollos e tal. Importante, non? Sí, a ver, tampouco imos falar con palabras así científicas, o sea, vámoslo a facer como para que veñan familias e para que todo o mundo poida entendelo. O sea, que animades a que todo o mundo vai. Si, que todo o mundo veña, que todos se van a enterar. Que xa que estamos escoitando por todos lados o eclipse, non sabemos o que é, daquela pide a charla e xa vos saberedes o que é. Queréis que me contes que estades facendo? Bueno, nosotros el día 3, como es la charla, vamos a decir que desde algunos lugares también se puede ver el eclipse en Cerceda, porque es un lugar bastante privilegiado para verlo. Vale, podemos falar de lugares que son accesibles, ¿no? Para a xente, non é complicado chegar ali. Claro, no, son sitios que son bastante accesibles. Que venga al auditorio y se entera de cuáles algunos. E aínda imos seguir estes días antes da charla escondendo os soles por Cerceda, porque é unha cousa que só poderemos ver unha vez na nosa vida, e ademais aquí cerca de onde vivimos. Imos explicar tamén que, por exemplo, en algúns lugares se pode ver, en outros non. Continuamos co informativo para falarlles de un festival de música electrónica, o Cerceda Sound Festival. Será este venres 7 de agosto. Venres 7 de agosto se celebra no Xardín Botánico no Acevedo, en Cerceda, o Sound Fest 2026 de música electrónica. A entrada será gratuita e estarán DJ Twims, Nayan Boe, Cotelo, Male e Rafa Astray. O escenario será de Impacto Disco Móvil. Vai a ser a partir das 11 da noite. Haberá folk tracks, haberá tamén barra para tomar algo e disfrutar desa música que será este venres 7 de agosto a partir das 11 da noite no Xardín Botánico no Acevedo, en Cerceda. Máis temas, o Concello de Cerceda traballa no proxecto de renovar o firme da Avenida da Coruña, unha das vías de maior relevancia de tránsito no Concello no marco do plan de actuacións de mantenimento que se vai a levar a cabo na segunda metade do ano. En concreto, se vai a intervir nos puntos onde a calzada sufriu maior deterioro co paso do tempo e que, polo tanto, requiren actuar con maior celeridade. O proxecto de reaglomerado contempla un fresado previo o que estenderá a estabilidade de novo firme durante
un maior tempo. En total, a actuación abranguerá un ámbito de 640 metros cadrados. A mellora permitirá incrementar o confort dos usuarios da Avenida da Coruña, pero tamén a seguridade viaria. Outros traballos previstos serán en Cobeláns e no polígono industrial, dentro do plan de mantemento que engloba este proxecto. Tamén está a reparación de beiravías e beirarrúas, rozas e renovación de sinalización viaria en diversos puntos de todo o concello de Cerceda. Recordamos tamén que o Concello otorga unhas axudas á natalidade de 300 euros por fillo nacido ou por acollemento ou por adopción dende o 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano. O plazo para solicitala remataría o 30 de novembro, por lo tanto teñen tempo tanto se xa naceron como se van a nacer nos próximos meses. É un pago de 300 euros. Lembren, por fillo nacido por acollemento ou por adopción en Cerceda. Se queren solicitalo ou ter máis información, poden dirixirse ao rexistro a planta baixa da Casa do Concello, poden dirixirse tamén aos servicios sociais que están na terceira planta da Casa Consistorial, poden chamar ao teléfono 981 68 60 68 ou tamén solicitala a través da sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. Rematamos co tempo. Este sábado, mañán e pa fin de semana, Galicia volverá a recuperar a influencia das altas presións, polo que teremos de novo néboas e nubes baixas en zonas do interior e incluso na costa, que se irán disipando a medida que transcurra a xornada, pasando as ceus prácticamente despexados ou con unha nubosidade de tipo alta. As temperaturas mínimas sin cambios e os valores máximos van a experimentar un lixeiro ascenso e os ventos sopran de nordés moderados no litoral, con refachos de fortes entre bares e o resto da costa norte. Pois co tempo rematamos o informativo neste último día do mes de xullo. Agora tamén lles informamos que nas próximas 2 semanas e ata o 17 do vindeiro mes de agosto non haberá informativo local. O 17 de agosto volveremos a estar con todos vostedes. Reciban os saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Irís e na redacción e que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.